Galicia vai contar cunha planta de cría de salmón. Estará en Burela e permitirá a creación dun centenar de postos de traballo. Da piscifactoría sairán 3.000 toneladas de salmón ao ano. O Goberno galego apoia o proxecto empresarial con 25 millóns de euros. O Tribunal Supremo detecta indicios de pagos irregulares e opacos a Ábalos e Coldo e cítaos de novo a declarar a semana que ven. Dá o paso logo do informe da UCO en que aparecen sobres con cartos para ambos os dous co logotipo do PSOE. Este informe tamén revela que Ábalos pasou anos sen retirar cartos das súas contas cando era ministro e secretario de Organización dos Socialistas. Eso é a alegría máis grande do mundo, para todos. E chegamos aquí e venga a alegría polas calles, por todos os lados, apoiando os nosos xogadores. En Negreira hoxe non se fala de outra cousa. Un equipo de primeira división, a Real Sociedade, será o rival do Negreira na Copa do Rei de Fútbol. Para os veciños da vila, hoxe é un día de emoción e de moita ilusión. Saúdos, boas tardes. O informe da UCO do pasado venres sobre Ábalos e Coldo ten a súa primeira consecuencia. O Supremo volve citalos para que expliquen os indicios de criminalidade que apuntan os investigadores da Garda Civil. Eses indicios fan referencia a que os dous puideron cobrar ingresos irregulares e opacos. María Cheda. Se Antía considera o xuiz que este informe profundiza sobre os indicios criminais xa existentes. Hai que lembrar que son máis de 95.000 euros os que o exministro Ábalos non declarou, tamén que recibiron sobres con cartos en efectivo de pagos do Partido Socialista, tanto Ábalos como Coldo, e que o exministro de Transportes pasou ata 5 anos sen sacar ningún euro das súas contas. O Partido Socialista insiste, non houbo financiamento irregular, pero hoxe un dos seus aliados, Podemos, pide xa explicacións. Non son os únicos, tamén os populares que falan directamente dunha caixa B do partido. O Supremo acurrala a Ábalos e a Coldo. O xuiz volve citalos a vindeira semana para que expliquen os datos achegados no último informe da UCO. O magistrado considera que ven a afondar nos indicios de criminalidade que xa lle constaban e apunta que puideron recibir ingresos irregulares e opacos froito de comisións ilegais. A UCO revela que o PSOE usou sobres de partido para pagarlles tanto a él como a Coldo presuntos sobresoldos con diñeiro en efectivo e cifra en 95.000 euros os cartos que Ábalos gastou sen que conste rastro bancario. Podemos cree que chegou a hora de que Pedro Sánchez dea explicacións. Muchísimas explicaciones. E tira dunha famosa frase de Shakespeare. Algo huele a podrido en Dinamarca. O BNG exixe unha investigación ata o final. Calla quen calla, que se vaya até o fondo. Pero desde o Goberno insisten, o PSOE está limpo. Yo no veo ningún elemento relativo a ninguna posible financiación irregular. No PP pregúntanse polo silencio de Pedro Sánchez. Cuando no puedes explicar de dónde proviene tanto dinero en efectivo, es porque el origen de ese dinero en efectivo no es explicable en el ámbito de lo legal. E poñen o foco nos socios. ¿No tiene nada que decir Yolanda Díaz sobre el informe de la UCO? Os de Feijóo, de momento, chamarán a declarar no Senado os dous últimos xerentes de Ferraz. En 3 horas, ás 5:30 desta tarde, o xuiz que investiga a Begoña Gómez vai comunicarlle que deriva toda a causa a un xurado popular. Peinado notificarallo o seu abogado porque, por segunda vez, a muller do presidente decidiu non acudir aos xulgados. En ano e medio de investigación, esta é a sexta vez que o xuiz Juan Carlos Peinado cita a Begoña Gómez. E como fixo a última vez, a muller do presidente non acudirá aos xulgados e estará representada polo seu abogado. O xuiz vai comunicarlle que, de chegar o caso, será xulgada por un xurado popular por todos os delitos que se lle imputan, 5 en total. Nesta vista, o xuiz tamén lles vai concretar os cargos a outros 2 investigados, a asesora Cristina Álvarez e o empresario Juan Carlos Barrabés. Hemos pedido el archivo de la causa. Agárdase que os 3 investigados volvan pedir hoxe o arquivo da causa, pero o xuiz mantén a instrución aberta. Tamén citou para esta tarde a Universidade Complutense de Madrid. O maxistrado ofrécelle comparecer contra Begoña Gómez como prexudicada pola presunta apropiación indebida dun software.
O Goberno depende de Podemos para aprobar mañá no Congreso o embargo de armas a Israel. A formación morada mantén a tensión sen aclarar que vai votar e exixe un embargo real e efectivo. Nosotros queremos un embargo de armas que sea real y efectivo. Un embargo de armas que no tenga ningún subterfugio. Un embargo de armas que no tenga ningún agujero y un embargo de armas que signifique efectivamente eso, que cesa toda compra y venta de armas con el Estado terrorista de Israel. Os 28 españois que ían na flotilla e seguen en Israel chegarán ao longo deste luns a España. Confirmou o ministro de Asuntos Exteriores, José Manuel Álvarez. O primeiro grupo de activistas españois chegou a Madrid onte pola noite. Mentres, en Exipto está todo preparado para que comecen as negociacións entre Israel e Hamas auspiciadas por Donald Trump. O presidente estadounidense pediu negociar con urxencia. Di que do contrario haberá un derramamento de sangue masivo. Un dos primeiros puntos da negociación é a liberación dos reféns israelís. A tensión xeopolítica e a debilidade do dólar levan o ouro a marcar un novo récord. Roza os $4.000 por onza. O ouro é un refuxio para os investigadores en tempos de incerteza e no último ano o seu valor medrou o 50%. Para a maioría das familias e dos pequenos aforradores, a cuestión de onde investir non é fácil de responder. 8 de cada 10 tampouco teñen claro ata que punto é prudente endebedarse. Iso sí, nos centros educativos traballan xa para que os mozos lle den a volta a esas cifras. Os economistas da Fundación Fedea piden unha reforma inmediata do sistema de pensións. Cren que o modelo actual non é sostible se non se toman medidas e propón, por exemplo, un recargo no imposto da renda para compensar un gasto que aumentará considerablemente no futuro. Calculan que este ano o gasto en pensións superará o 18% do PIB. E os pensionistas reclaman que as pensións máis baixas se igualen ao salario mínimo. Con esta reivindicación concentrouse este mediodía en Santiago a plataforma de pensionistas Compostela. Exixen que se blinden as pensións na Constitución e que se faga por fin a auditoría das contas da Seguridade Social aprobada polo Congreso. Galicia vai presentar alegacións contra a proposta do Goberno da condonación da débeda ás comunidades. A Xunta insiste en que urxe un novo modelo de financiamento autonómico e que con esta medida Galicia tería que asumir 600 millóns de euros de débeda doutras comunidades cos seus correspondentes intereses. Non se perdoa a débeda ás comunidades autónomas, sino que a pagamos entre todos. Trátase dunha medida inxusta e que se aplica con criterios arbitrarios e non técnicos. Por iso, o Consello hoxe acordou que Galicia presente alegacións a esta medida. Aforro, investimento, créditos, sabemos como xestionar as nosas finanzas? La verdad que non mucho. Educación financiera, penso que temos moi pouca. Unha educación que debe comezar nas primeiras etapas formativas. Cuanto están el IRPF, pues no sé cuánto nos puede pagar, cuál es nuestro convenio y todo eso, que hasta ahora yo no tenía ni idea. Os expertos falan da importancia da educación financeira ante os novos modelos de consumo que requiren dunha maior preparación. Bueno, una factura, unos albaranes no saben el papel del Banco Central o los contratos tampoco saben realmente ciertos conceptos como puede ser el IRPF, por ejemplo. Entonces, realmente ayudamos a eso, a que tomen conciencia. A influencia das redes sociais e a facilidade das compras en liña provocan que máis da metade dos mozos gasten máis do que poden permitirse. Ahora a maioría da xuventude compra por internet. Incluso os libros de texto, pois os piden, e claro, se compra, se dá a tarxeta, non hai seguridade, bueno, creo que é importante que todas estas cousas pois as fagan con máis seguridade. Educación financeira para manexar dende os cartos en efectivo ata as novas posibilidades do espazo digital. O peixe de laboratorio está cada vez máis cerca de ser unha realidade. Unha empresa de Singapur presenta estes días en Conxemar a Feira do Peixe en Vigo unha tecnoloxía que permite cultivar células de salmóns ou langostas. O futuro pasa tamén polo consumo de máis algas.
Umami Bioworks é o proxecto que ofrece unha alternativa á pesca tradicional co obxectivo de garantir o abastecemento de peixes e mariscos. A empresa con sede en Singapur recrea en laboratorio especies sobreexplotadas ou en perigo de extinción cultivadas en células. O responsable do proxecto Umami Bioworks di que cultivan as células de especies que escasean neste momento en laboratorios e que así consiguen crear novas especies con proteína acuática. As algas tamén son protagonistas no Congreso Internacional Consemar previo á celebración da feira. O sector traballa na comercialización desta especie para potenciar o seu consumo nos fogares como outro produto do mar. Deben de comer algas porque son una buena fuente de minerales, vitaminas con efectos benéficos para su salud y pueden ser producidas de una forma sostenible. O descenso de consumo de peixe, sobre todo entre a poboación moza, é outro dos retos do sector, que estuda introducilo en novos pratos e receitas e mesmo nos aperitivos. Creo que es un punto de innovaciones. ¿Qué tipo de productos prácticos, platos preparados y otros? Novas fórmulas e iniciativas para que o mundo da pesca sexa sostible e os seus produtos sigan alimentando a poboación mundial. A primeira planta de cría de salmón de Galicia estará en Burela. É un dos 3 proxectos de acuicultura que acaba de aprobar a Xunta para apoiar a unha actividade que defenden pola seguridade alimentaria e porque crea empregos. Gloria. Sí, Antí, efectivamente, o sector acuícola xera en Galicia 5.600 postos de traballo. A Xunta destaca que a nosa comunidade é unha potencia europea no sector acuícola e para que continúe mantendo ese liderado vai investir 43 millóns de euros en 3 importantes proxectos empresariais. Un, como dicides, é esa planta de cría de salmón que vai estar ubicada en Burela e da que van salir cada ano 3.000 toneladas de salmón. Os outros dous son a mellor e ampliación de 2 criadoiros de linguado, un deles tamén ubicado na Mariña Lucense, no Concello de Cervo, e outro en Cambados. O anuncio fixo esta mañá o conselleiro da Presidencia, Diego Calvo, que este luns presidiu o Consello da Xunta en ausencia de Alfonso Rueda, que estará uns días de descanso. Rueda, lembremos que tivo que cancelar as súas vacacións no mes de agosto por mor dos incendios. Estas instalacións proxectadas ocuparán uns 25.000 metros cadrados nos que se producirán unhas 3.000 toneladas de salmón ao ano. Apoiamos esta iniciativa con 25 millóns de euros que terá un enorme impacto en materia laboral, pois suporá a creación de ata 100 postos de traballo novos, directos e indirectos. Galicia pon en marcha un proxecto pioneiro para detectar o consumo de drogas a través da análise de augas residuais. De momento, desenvolverase en 5 cidades galegas. Ao igual que se fixo durante a pandemia para adiantarse ao aumento de COVID, Galicia usará as augas residuais para coñecer os novos patróns de consumo de drogas na nosa comunidade. Este proxecto piloto arrancará coa análise de mostras de 5 depuradoras, as de Tui, Lugo, Ourense, Pontevedra e Santiago, para analizar se hai presenza de cannabis, cocaína ou fentanilo. Este sistema, que xa se usa noutros países europeos, permite obter información sobre amplas poboacións e de forma anónima e rápida. Non só ofrecerá datos sobre o consumo de certas sustancias en tempo real, sino que tamén permitirá detectar a entrada de novas drogas emerxentes. Con este programa non buscamos sustituir outros sistemas de vigilancia epidemiolóxica, sino que buscamos reforzar a labor de prevención con novos indicadores. A Xunta, Augas de Galicia e a Universidade de Santiago colaborarán neste proxecto co que se busca planificar os programas de prevención de drogas e tomar medidas de saúde pública. Galicia tamén é pioneira en adoptar medidas contra outro tipo de adicción, a relacionada co xogo. A Lei de 2023 propoñía crear un observatorio para fomentar un marco seguro e responsable, e hoxe xa é unha realidade. 20.000 galegos teñen problemas de adicción ao xogo. Para axudar a previr un problema que afecta case o 1,5% da poboación, xorde o Observatorio Galego do Xogo. Asesorará e realizará propostas á Administración sobre normas e novas medidas que necesita o sector. Fará un seguimento do cumprimento da normativa en materia de publicidade.
e promoverá campañas de sensibilización e de concienciación. Os adictos ao xogo son cada vez máis novos e apostan en liña. Hai 20 anos estábamos falando dun varón xogador de máquinas tragaperras e cunha idade de 50 a 55 anos, e nestes momentos estamos falando tamén dun varón como perfil medio, pero nunha idade de entre 20 e 30 anos e xogador online ou xogador de apostas deportivas. A ludomanía no século XXI tamén está exposta á intelixencia artificial. Incluso a IA, non? Pois xa temos casos que con temas de IA pois están chegando ás asociacións para ser tratados. O Consello da Xunta aprobou tamén destinar 2,5 millóns de euros a previr condutas adictivas na mocidade e un proxecto piloto para concienciar os menores dos riscos do abuso da tecnoloxía. Comeza a campaña de recollida de mazá para sidra na Estrada, o epicentro de produción en Galicia. As previsións da campaña son optimistas, malia seca do verán. Tamén axuda que estamos en ano impar. Iria. Si, as maceiras son árbores beceiras que un ano producen moito e o seguinte pouco. Neste 2025 toca que veña unha produción contiosa. Estes días na Estrada están comezando a recollela con máquinas, pero tamén a man. A chuvia do setembro axudou a recuperar a produción despois dun verán seco e agora contan con vendela a unha media de 30 céntimos o kilo no caso da ecolóxica e entre 20 e 25 no caso da convencional. Ata 2 millóns de kilos de mazá para a sidra prevén recoller este ano na Estrada. Un ano impar, 2025, que toca abundante, malia as dificultades dun verán seco. E podían haber caído moito froito, pero bueno, non caeu tanto como tiñamos medo que caíra, e entonces en principio bastante ben, mantivose aí ben. Calidade tamén bastante ben, a pesar da sequía, que as últimas chuvias que houve, pois recuperou un pouquiño ben. Tamén este arranque solleiro de campaña está axudando os recolectores, que este mes se aseonllan para recoller unhas mazás que irán para facer sidra en Galicia e Asturias. Porque outros anos que chove, a mazá púdrese. E este ano, como levamos 2 semanas sin que chova moito, no outono, está bastante ben, de bastante calidade. Cantos prezos, a media estará entre uns 25 céntimos o kilo de mazá convencional e uns 30 o de ecolóxica. Para a nosa sidrería en artesanal deixamos como un 10-15% e o resto da mazá vendemos para unha sidrería que tamén traballa en ecolóxico, que é de Custom Drinks, de Estrella Galicia. Con 100 hectáreas de cultivo e preto de 100 produtores, a mazá é hoxe un motor económico na Estrada. Só falta, din, que o consumidor se acorde máis dela. Todo o mundo pensa que a sidra é en Asturias e aquí en Galicia pois sempre houve sidra. Unha tradición que potenciaron e profesionalizaron nos últimos anos, recuperando pomares artesanais e mesmo montando unha ruta turística para gozar da floración da maceira neste particular Jerte galego. E comezan os trámites para ampliar nun 50% o parque empresarial do Campiño en Pontevedra, onde xa non quedan parcelas dispoñibles para a instalación de novas empresas. As obras custarán 11,6 millóns de euros para habilitar 160.000 novos metros cadrados de solo industrial. A Xunta vai someter a avaliación ambiental o proxecto co obxectivo de aprobalo no primeiro trimestre de 2026. A Autoridade Portuaria da Coruña pide cambios na taxa turística para que os cruceiros só paguen cando pasen a noite na cidade. Tal e como está agora a norma, as navieiras terán que pagar 1,5 € por todos os pasaxeiros que cheguen a Coruña a partir do 1 de xaneiro, mesmo por aqueles que non baixen do barco. As autoridades do Porto din que iso penaliza os cruceiristas fronte a outros turistas que chegan en bus ou tren que só teñen que pagar se dormen na cidade. Manda un mensaje de que la ciudad no tiene mucho interés en atraer cruceros. Entonces nosotros lo que pedimos es que se ajuste igual y que solo paguen los cruceristas que pernoctan en la ciudad. Y esa es la solución que hemos trasladado a la Xunta de Galicia, ya que el Ayuntamiento quiere aplicar esta legislación, pues que se trate en igualdad de condiciones a todos los visitantes a la ciudad. Yo salgo de la Fuente de los Surfistas, que vivo ahí, voy hasta el final de Capitanía, la L, que le llamamos, y vuelvo, que son más o menos 10 kilómetros. Intento todos los días. Eu penso 5 kilómetros o día, como mínimo na andaina, que caen, o máis. Nosotros, como hemos andado siempre, pues lo encontramos natural, lo encontramos natural.
Os coruñeses presumen de andar moito e, de feito, acaban de demostrar que son os que máis camiñan de toda España. O triunfar nunha iniciativa europea a prol da mobilidade sostible, o reto europeo de pasos. A Coruña logrou o posto 25 de toda a Unión. Cando case non hai ninguén, ou en hora punta, en grupo ou un por un. En chándal ou vestidos para a ocasión, os coruñeses teñen o costume de saír camiñar. A cidade acaba de participar nun reto europeo de mobilidade a pé e no período de cómputo acabou sumando 8 millóns de pasos entre 250 persoas. A marca lograda supón que é a cidade máis andadeira de España, algo que aquí non causa moita sorpresa. Porque con este paseo que tenemos, que é unha maravilla, pues se presta. É fácil de camiñar para persoas de todas as edades, de todas as condicións físicas. Algúns din que na Coruña hai de sempre a cultura de andar. Sí, aquí la hai moito, sí. Sí, de maiores e todo. Se nota moito, sí. Non é cultura, a min é porque me dixo o médico que tiña que baixar peso e cuidarme, entonces a baixei 10 kilos. Una por salud e outra tamén por desestresarte. Creen que os case 15 kilómetros de paseo á beira do mar e o tamaño da cidade poden ser causa de que queden por diante de lugares como Milán ou Bruselas. Además, viendo el mar, ¿qué más se puede pedir? O sea, un gustazo. E aínda que non se atreven a facer o cálculo exacto dos kilómetros, La gente aquí anda más que otras partes de España. Depende do día. Sí, depende do día. Yo que voy a comprar un reloj para saber. Non sabe, no. Pero 20 ao maior. Por aí. Sí? Sí. con medias así, pro ano, estaremos por diante dos máis andadeiros de Europa, os lituanos. Camiñar e usar máis o transporte público é o que quere promover a futura lei de mobilidade sostible, pero a súa aprobación está no aire. Podemos avanza que votará no Congreso mércores contra esta norma da que depende o desembolso de 10.000 millóns de fondos europeos. Sen o voto dos morados, o Goberno busca outros apoios para sacala adiante. No podemos apoyar con nuestro voto la apuesta suicida de este Gobierno por un modelo económico y social que está ya más que agotado y que nos pone en riesgo a todos y a todas desde hace décadas. Nas estradas, moitos accidentes son o resultado de distraccións ao volante. En Galicia, o ano pasado, estiveron detrás de case 1 de cada 4 accidentes mortais. Tráfico sorprendeu máis de 8.000 conductores que ían despistados facendo cousas como fumar, comer ou beber, buscar obxectos no bolso e, sobre todo, falar ou escribir no móvil. O uso do teléfono foi o motivo de case 4 de cada 10 denuncias na anterior campaña especial da DXT e hoxe ponse en marcha outra operación de vixilancia. Quen máis e quen menos algunha vez confesa ter atendido outra cousa mentres conducía. Hay que confesar que alguna vez sí que se toca el móvil. O teléfono móvil hasta o navegador. A radio, o teléfono, o prender un pitillo. Eu sei de moita xente que se distraía a coller o teléfono e ao que se baixaba o tal e iba para a conecta. O móvil sería a principal, pero en xeral as distraccións ao volante son o factor común máis detectado nas causas de accidentes. As pantallas do coche, o GPS, vale, que aparte de distraccións importantes, conlevan a retirada de puntos, porque nos distrae a atención e poden provocar accidentes graves. Porque cambiar a música ou axustar o mapa quítannos uns segundos de atención, que aumentan o tempo de reacción diante dun perigo. Se en estado normal nos leva entre medio un segundo, imagínate manipulando, porque perdo a atención, estou mirando para isto, estou toqueteando, buscando unha dirección. A 100 por hora nese segundo antes de frear xa percorreríamos case 30 metros, así que a máis segundos de reacción, máis distancia. A Dirección Xeral de Tráfico, en colaboración coa Garda Civil e as policías locais, desenvolve unha campaña especial de vixilancia para concienciar sobre estas distraccións, que o ano pasado estiveron detrás do 22% dos sinistros mortais rexistrados en Galicia. Adiviñen por que hoxe un voo que tiña que sair esta mañá dende este aeroporto de Peinador aquí en Vigo, dirección Madrid-Barajas, chegou cun importante retraso. A historia que hai detrás, dende logo, é do máis curiosa, non sintres, contámoslle máis. Alegría inmensa que se vivía aquí na capital da Barcala. A Sociedade Deportiva Negreira, que xoga en preferente, disputará un partido de primeira división. Será na Copa dos Rei e o seu rival será a Real Sociedad. Unha vila que vive con inmensa emoción esta cita histórica. Debullamos todos os detalles nuns minutos.
Dous investigadores estadounidenses e un xaponés acaban de ser premiados co Nobel de Medicina polos seus descubrimentos sobre o sistema inmunolóxico, en concreto sobre o mecanismo que utiliza o corpo en condicións normais para evitar atacarse a sí mesmo. As súas investigacións foron clave para desenvolver tratamentos contra o cancro e contra as enfermidades autoinmunes e tamén para previr complicacións nos trasplantes. O primeiro ministro de Francia dimitiu un día despois de nomear o seu goberno. Sebastián Lecornu ia presentar mañá o seu programa na Asamblea Nacional, pero o que presentou finalmente foi a súa renuncia. Agrándase a crise en Francia despois de 25 días de baleiro político e con todos os escenarios posibles abertos, mesmo a convocatoria de eleccións anticipadas. En Bruxelas comeza hoxe o xuízo polo asasinato dunha enfermeira española. No banco dos acusados senta a exparella da vítima que presuntamente lle deu máis de 100 coiteladas. Para el piden, María, cadena perpetua. Sí, cadea perpetua para este home que agora ten 27 anos por un delito de homicidio premeditado. Hoxe aquí no Palacio de Xustiza de Bruxelas escollen os 12 membros do xurado popular para xa este vindeiro xoves arrancar o xuízo en sí, con máis de 40 testemunhas entre familiares, amigos e peritos. Nun sistema xudicial belga moi distinto ao noso, aquí non existe a figura da acusación particular, todo ese peso recae sobre a Fiscalía que terá que probar como o acusado, tamén español, viaxou en outubro de 2022 ata aquí, ata Bruxelas, co propósito de retomar a relación coa súa exparella con esta moza, Teresa Rodríguez, de tan só 23 anos, enfermeira de Valladolid, que levaba meses residindo aquí. Ante a negativa dela, el presuntamente asasinouna asestándolle máis dun 100 de coiteladas. Un crimen terrible polo que a familia da vítima quere que todo este proceso sirva como un símbolo de loita contra a violencia de xénero en Europa. A Audiencia Nacional xulga dende este luns o presunto xihadista acusado de matar un sancristán en Alxeciras en xaneiro de 2023. O fiscal pide para él 50 anos de cárcere por ese crime e por ferir outras 4 persoas en 2 igrexas. O acusado, un mozo de orixe marroquí, foi ingresado nun centro psiquiátrico de forma preventiva tras a súa detención pouco despois do ataque. E hai novidades no caso do cámara italiano Mario Biondo, marido da xornalista Raquel Sánchez Silva, que aparecera morto na súa casa en Madrid no ano 2013. 12 anos despois, a Audiencia Provincial de Madrid recoñece que puido ser un asasinato e non un suicidio, pero lembra que o caso xa foi xulgado e rexeita reabrilo. É o que pide a familia, que sempre defendeu a tese do homicidio e que xa recorreu ante o Tribunal Constitucional. Volven ás carreiras ilegais o polígono de Campiño en Pontevedra. Despois da última operación da Garda Civil en xuño, fixeran un parón, pero esta fin de semana volveron os derrapes. Volveron con ganas, con derrapes, con chido de rodas, con adiamentos forzados. Viernes tras viernes, esas mismas películas. Cando sopla o vento de norte, pois eu vivo aí abaixo nunha aldiña aí moi cerquiña daqui e sí que se escoita cando están facendo os rallies, sí, escoitase muchísimo. Estas son imaxes gravadas por un veciño ás agachadas outra fin de semana. Levan anos lidiando co problema. Os venres á noite escusan ir para a cama, dan fe as pegadas no asfalto. Son veciño da zona e hasta as 3 da mañá e non se pode dormir. Mellor están, eu que sei, desde as 12 da noite hasta as 4 da mañán. Están fartos do ruído e tamén da inseguridade, incluso nas estradas máis próximas. Veñen lanzados da rotonda de arriba e pegan contra aquel guardarreiles e a veces van para baixo. Xa mirades a rotonda de pasar por riba dela, de trozos de defensas, de cristales. A maioría son rapazada, moitos da zona, de feito coñécenos, pero tamén veñen de fora. Todo un espectáculo sen medidas de seguridade no que, segundo contan, un empresario da zona incluso monta un chiringo porque clientes non faltan. Tamén fan botellón, está todo cheo de botes, plásticos, cristales. A operación Platillo en xuño deulles un respiro que pouco durou. Daquela a Garda Civil denunciara case un 100 de persoas por diferentes delitos. Pasaron 4 meses e voltas andadas.
A policía identificou varias persoas en Lugo por ameazar e insultar os camareiros dun restaurante. Todo comezou cando se negaron a pagar porque non estaban de acordo coa conta. Os incidentes continuaron na rúa en pleno recinto feiral do San Froilán e obrigou a despregar un amplo dispositivo policial. O altercado, ao parecer, comezou tras unha discusión polo prezo duns xeados cando van pagar ou non estar conformes coa contía, néganse a aboar a conta e empezan as ameazas e insultos ao persoal deste restaurante situado a escasos metros do recinto feiral. El chico salió a recoger, luego cuando yo miré que venían detrás de él, no supe qué fue lo que pasó fuera y el chico se alborotó todo, que lo iba a matar y todo un poco. Y empezaron a amenazar también a chicas, empezaron a amenazar a las camareras de que están muertas. A tensión medraba e os alborotadores comezaron a lanzar cadeiras obrigando aos clientes a sair correndo do local. Os que presenciaron a escena din que pasaron moito medo. Sí, sí, porque habían muchos menores y ellos también tenían menores en brazos y no les importó. Muchos clientes salieron corriendo junto con sus niños y... Coa chegada da policía, a cousa non se calma, como se pode ver nas imaxes, e a lea trasládase ao exterior. Algúns dos implicados mesmo tratan de enfrontarse aos axentes, que os suxeitan para calmalos. O suceso causou gran balbordo. A esa hora o recinto feiral estaba ateigado de xente. Ata o lugar trasladáronse varias patrullas da policía local que finalmente conseguiron tranquilizar os alborotadores que acabaron marchando da zona. A Policía Autonómica esclareceu un incendio forestal en San Cristóbal de Cea que calcinou 7 hectáreas o pasado 17 de setembro. O lume orixinouse durante uns traballos de roza que se estaban facendo sen medidas de seguridade e nas horas do día de máis temperatura. Por iso, imputan a persoa que estaba manexando a máquina. Os atrasos nos aeroportos son algo habitual, o que xa non o é tanto é o motivo polo que saiu tarde o voo de primeira hora entre Vigo e Madrid. A persoa que tiña que repostar o combustible do avión quedou dormida. Paula. Efectivamente, Antía, ese voo que sae cada día ás 6 da mañá dende aquí, dende Peinador de Vigo ata Madrid e Barajas, chegou efectivamente tarde porque a persoa encargada de poñerlle combustible á aeronave pois pegáronselle as sábanas. O piloto avisou do motivo detrás deste retraso e finalmente o voo chegou ás 8 da mañá ata a capital de España. Entre os tripulantes iba Rodrigo Fáez, un xornalista moi recoñecido no mundo deportivo que de feito tamén comunicou e relatou todas as peripecias deste retraso nas súas redes sociais, pero cun ton humorístico e chamando heroe a ese traballador que quedou dormido. Efectivamente, foi posible que este voo chegase porque houve que chamar a outro traballador que estaba moi próximo a este aeroporto. E todo isto ocorre, por certo, despois dunha semana na que houve que desviar a unha vintena de avións desde este aeroporto de Peinador por un problema no sistema de navegación cando hai baixa visibilidade. En cuanto que me desabrigo ya cojo. Sí, y sobre todo la garganta. Trato de, con el secador de pelo, secarme bien. O frío tamén vai polos pés. Poño pola cabeza e polos pés. Que non anden descalzos. Calquera precaución é pouca para evitar arrefiados e gripes agora que os virus respiratorios están en pleno auxe. Pero certo é que moitas das crenzas populares carecen de fundamento. Nuns minutos desmontamos iso de que andar descalzos provoca catarro e outros mitos semellantes. Hoxe despediron o expresidente de Extremadura, Guillermo Fernández Vara, na súa localidade natal de Olivenza, en Badaxoz. O funeral celebrouse esta mañá xusto no día en que cumpriría 67 anos. Numerosos políticos de diversos partidos acudiron a darlle o derradeiro adeus, ademais de veciños e achegados. Todos enxalzaron a figura deste socialista histórico como un exemplo de compromiso, diálogo e capacidade de chegar a acordos cos que pensaban diferente. Hoy estamos viendo muestras de reconocimiento por parte de mucha gente que sin pertenecer a la familia del Partido Socialista reconoce su aportación al progreso de Extremadura y por supuesto también a la política española, ¿no? Os reis tamén enviaron unha mensaxe de afecto á familia de Fernández Vara. Destacaron o seu profundo sentido de Estado. Din que o expresidente extremeño fixo do diálogo o seu sinal de identidade defendendo as súas ideas con convicción, pero dende a temperanza e a moderación.
Zara xa puso a venda a colección de produtos especiais coa que celebra o seu 50 aniversario. Son artigos deseñados por 50 creadores internacionais de diferentes disciplinas, como a fotógrafa Annie Leibovitz, o arquitecto Norman Foster ou a cantante Rosalía. Idearon chaquetas, bolsos, cadeiras e mesmo unha bolsa de transporte para mascotas. A súa venda terá un fin benéfico. O recadado destinarase a organizacións sociais. A palabra como concepto chegounos de fora. Cada vez máis xente goza do brunch. Esta comida que se pode tomar entre o almorzo e o xantar ou como sustituta da cea. No último ano os brunch aumentaron un 28%. Están para comelos. O aspecto é un dos ingredientes fundamentais nun brunch. En locais como este teñen claro que a presentación conta e moito. Eu sempre digo, comes con os ojos. Vale, es porque si es algo muy buen visual, lo vas a comer con más. Claro, el sabor es muy importante también, pero el visual también es algo que tiene que ser muy bueno. Cada día xorden negocios coa palabra brunch no nome ou, cando menos, no menú. Aquí no centro de Vigo atopamos traballadores, algunha familia ou mesmo unha peregrina afeita aos brunch en Berlín. Yes, a lot. Yeah, I'm from Berlin and we have a lot of brunch there, a lot of cafés where you can eat brunch like this. Yeah. Nosotros no desayunamos porque trabajamos de noche, entonces cuando salimos de trabajar no nos da ganas de desayunar. Es un día normal para nosotros. Trabajamos a bordo del barco y tenemos tiempo libre, entonces sí, lo vamos a disfrutar. Nos non temos palabra en galego para brunch, é un almorzo, xantar, merenda que se pode tomar a calquera hora. E para calquera peto? Sí, pode ser que sea máis caro, pero ao final non ten por que ser así, pero oye, o que ti comes ahora ás 12 da mañán, que é máis contundente, pode que elimine un pouco pues, a comida que vas a facer. Varias enquisas aseguran que o brunch está medrando en España, en parte porque tamén aumenta o hábito de comer fora dos horarios tradicionais. O Negreira xa ten rival de primeira división para a Copa do Rei. Os veciños da vila xa agardan con emoción o momento en que o seu equipo se enfronte á Real Sociedade, Nuria. Así é, nin nos mellores soños Antía collía o que está vivindo nestes momentos a Sociedade Deportiva Negreira e en xeral toda a capital da Barcala. No horizonte próximo ese encontro de primeira división da Copa do Rei que os enfrontará a Real Sociedade. Mais alá do meramente deportivo, o certo é que hai moitísima emoción, moitísima ilusión en toda a vila neste momento en que todos os focos están postos neles e todos os soños son aínda posibles. Esa é a alegría máis grande do mundo, para todos. E chegamos aquí e venga a alegría polas calles, por todos os lados, apoiando os nosos xogadores. O Negreira, con un pueblo con 7.000 habitantes, iso é histórico. Hai que estar ali, e logo apoiando a Negreira. Puñeremos todo, na carne no asador, aí vamos a todas. Alguén en Ourense é hoxe 600.000 euros máis rico grazas a Bonoloto. O boleto selouse nun bar da Avenida de Bos Aires. Foi un dos dous únicos acertantes en toda España que recibirá un premio de 594.000 euros. Polo de agora, non hai coñecemento público de quen foi o agraciado. Hai unhas datas, neste mesmo establecemento, outro acertante gañara un premio d'1 millón de euros. Comezamos a semana con sol e con temperaturas agradables en toda Galicia. As máximas máis elevadas estarán de novo na provincia de Ourense, onde poden chegar ata os 30 graus nalgúns puntos. As que ven en directo son imaxes de Verín, como ven, co ceo despexado case por completo. En a costa poderán desfrutar dunha tarde de praia en pleno outubro. En Ferrol van chegar ata os 26 graus e, como ven, teñen un ambiente case de verán. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. Estamos a 6 de outubro e o anticiclón deixanos un día aberto, solleiro, despexado e ademais con moi boa temperatura. Notase o ascenso das máximas, sobre todo en moitas zonas do interior e tamén no extremo norte, na Mariña e Ortegal. Pero podemos dicir que é un día de praia, aí xa entran matices que exceden o meteorolóxico. É certo que durante a mañá houbo moito ambiente por areais clásicos como o de Samil, moito paseo, moita roupa propia do verán, desta hora xa alrededor dos 26 graus, pero a temperatura da auga a 14. Polo tanto, hai que ser moi atrevido para entrar, pero ollo a saída, que a sensación é de frío intenso. Polo tanto, podemos dicir que é un día de praia. Iso xa vai depender da sensación térmica de cada un.
De momento vai caloriño polas tardes, pero pola mañá e pola noite refresca bastante e este tempo de contrastes coincide cun aumento dos catarros e da gripe. Os cambios de temperatura poden afectar o sistema inmune, pero iso non significa que andar descalzo pola casa ou saír co pelo mollado provoca resfriados. Para moitos é unha liberación chegar a casa e andar descalzo. Comodidade, máis que nada. Mesmo pode ser beneficioso para a saúde, pero todos escoitamos A miña nai, a miña abuela, todo o mundo. Que iba a coller frío, que me iba a resfriar e iba a ser miña culpa. Min tamén me dicían que non anduvera descalzo. Para non porse mal. Claro, para non coller gripe. De pequeña, sí, que el resfriado entra por los pies, se va al pecho, pero bueno, eso no es algo fiable. Tamén identificamos, co motivo dos resfriados, o pelo húmido. Suelo evitarlo, trato de con el secador de pelo secarme bien. Claro, a coger una gripe. El cabello dentro dura mucho tiempo húmedo. Ou sair pouco abrigado no inverno. En cuanto que me desabrigo ya cojo. Sí, y sobre todo la garganta. No hay ningún problema. Si esa persona no tiene frío, no se enfría y no suda, no tiene por qué acatarrarse. Antonio é un exemplo, báñase nas xélidas augas do río en pleno inverno. Non collo catarros. É fundamental, pois, cando un se baña, despois hai que secarse, evitar enfriarse. O problema, din, está no contraste de temperaturas que fai que o noso sistema inmune se debilite e poida ser atacado polos virus. Las temperaturas frías hacen como más resistentes a los virus para atacarnos a nosotros. La mejor manera de evitar el contagio es la adecuada higiene de manos, si estás en contacto con mucha gente en sitios hacinados, pues usar mascarillas, porque la vía de transmisión es la vía respiratoria. Co frío ventilamos menos, estamos máis tempo en sitios pechados, o que axuda á proliferación dos virus, que son os verdadeiros causantes destas doenzas respiratorias. A entrada principal do Hospital Clínico de Santiago converteuse nunha sala de exposición para visibilizar o traballo da consulta de ostomía. Unha exposición fotográfica reflexa o labor de profesionais en pacientes que traballan conxuntamente dende o momento que se sabe que van precisar levar unha bolsa de fecais para poder manter a mellor calidade de vida posible. En Lugo seguen as celebracións do San Froilán. Hoxe promete ser outro día grande porque é festivo local, pero como está o ambiente, Demetrio? Pois o ambiente xa se pode ver agora mesmo, moita xente, de feito hai ringleiras agardando nas diferentes casetas para degustar algunha ración de polvo. Con todo, hai que dicir que nada comparable ao que se vivía esta fin de semana, porque onte, que si foi o día concreto de San Froilán, foron moitísimas as persoas, non só de Lugo, sino tamén fora de Lugo e incluso de fora de Galicia, que aproveitaron para visitar a cidade e degustar estas racións de polvo e disfrutar da festa. Hoxe tamén, día festivo aquí, xa que se trasladou a festividade para este lunes, o que amosa este panorama, moitísimas persoas que están a disfrutar cun día solleiro, 23 graus marcan os termómetros por diante, todo o mes para disfrutar das casetas e unha semana inteira para disfrutar da festa. Como decía Demetrio, chegándonos aos 24 graus en Lugo, que é a máxima prevista, lonxe dos 28 que temos, por exemplo, desta hora en Pontevedra ou en Ourense, é unha tarde aberta solleira en toda Galicia. É certo que nalgúna zona da montaña do leste ainda temos desta hora algunha nube alta, iránse retirando para tamén lucir o sol como no resto da comunidade, con eses ventos do leste, con temperaturas que, sobre todo no interior, ascenden de forma considerable se as comparamos coas do domingo, como yo vos comentaba. Pontevedra desta hora xa a máxima prevista e en Ourense ainda poden subir un par de graus máis as temperaturas e chegar aos 30, ese valor tan propio do verán. Como sempre, despois de esa información deportiva, falamos de algún cambio que temos os próximos días, pero despois recuperamos o anticiclón. Nun zoolóxico de Michigan hai un novo veciño que xa conquistou a todos. Chámase Hugo, é un adorable hipopótamo pigmeo. O seu nome foi escollido por votación nas redes sociais e gañou por ampla maioría. É moi curioso, xoguetón e xa segue a súa nai Penélope a todas partes. Esta especie é considerada ameazada no seu hábitat natural e o zoolóxico espera que Hugo axude a sensibilizar sobre a súa conservación.